Hola, bo día, madrugadores. Estamos aquí nesta segunda xornada da segunda edición das Mulleres que Opinan Son Perigosas. Onte foi todo un éxito, non teño claro os datos. 1,5 millóns de impactos en Twitter e case 500,000 de usuarios. Entonces estamos repetindo, afortunadamente, o éxito do ano pasado. Esta presentación de hoxe, pois, aí mos enfocar un pouco para facer memoria, non, para facer unha reflexión de como temos cambiado dende 8 de marzo do ano pasado, ou si queremos, dende o Congreso do ano pasado ata este Congreso. Susana Pedreira e Inma López Silva participaron neste libro que é 8 olladas sobre a folga feminista do 8 de marzo, que está coordinado pola propia Inma, editado por Galaxia coa axuda da Deputación de Pontevedra, en que varias autoras, 8 autoras, reflexionan sobre o que pasou en canto ao feminismo e a condición da muller neses últimos meses do ano 2018. Nos imos a falar un pouco deso. Tamén hoxe se vai entrevistar a Marta Sanz. Susana vai entrevistar a Marta a partir das 5 da tarde. O libro de Marta, Monstras de Centauras, tamén fai unha reflexión e unha memoria sobre o que ten acontecido no último ano. Bueno, imos a empezar preguntando vos a vos que credes que ten cambiado ou que ten mudado neste último ano, xa que o reflexionades aquí tamén no libro, non? Bueno, que comece Inma, xa que temos de fondo algo que ela dicía o ano pasado. Queremos hoxe tamén comezar tendo unha lembranza con todas as mulleres que, como Inma, o ano pasado fixeron posible a primeira edición e, polo tanto, fixeron posible que este ano estemos aquí de novo. Grazas a alguén que o ano pasado estaba entre o público, que é a xornalista Claudia Morán, temos esta memoria recollida en frases de cada unha delas e así nos lembraremos de cada unha delas e tamén podemos valorar se aquilo que dicían o ano pasado sigue estando vixente, se é máis realista ou se todavía está pendente. Por exemplo, Inma decía que as mulleres temos a capacidade de aportar puntos de vista diferentes. Podemos preguntar se eses puntos de vista diferentes crees que están máis presentes nos medios nos últimos anos ou non. E, por suposto, se sigues facendo máis política escribindo que militando. Máis que nunca. Bueno, bo día a todas. Grazas por convidarme outra vez. Eu iba a vir igual. Pero é un gusto estar con bolas dúas, que sodes, xa sabedes que son moi fan. Eu creo que sí, que cambiaron moitas cousas e precisamente o que cambiou é que logramos aportar eses puntos de vista, non? Eu creo que este libro precisamente demostra, a idea do libro era justamente eso, demostrar que cada muller, cada persoa que decidiu sair á rúa o 8 de marzo pasado tiña algo que dicir, que todas tiñamos algo polo que protestar, algo do que estar fartas e sobre todo un gran de area que poñer aí para cambiar os discursos, non? Eu creo que o que dicía eu nese momento de fago máis política escribindo que militando en partidos políticos, pois evidentemente un libro como este o demostra, non? Eu creo que, ademais, íbamos de presentación en presentación con Carmela, a nosa alma mater, que nos axudaba moi ben a explicar, non? A mensaxe do libro. E nos atopábamos con un montón de xente que tiña ganas de debater, ganas de precisamente de intercambiar eses puntos de vista. E como libro demostra, eu creo que cambiaron, non vou decir todo o que quereríamos que cambiase, pero sí que cambiaron algunhas cousas, non? Por exemplo, no ámbito do xornalismo, que porque ti ademais o teu traballo enfocas moi desde ese punto de vista. Que cambiou desde 8 de marzo ata hoxe no xornalismo, non? Eu creo que non son no xornalismo, cambiaron cousas na linguaxe, cambiaron cousas incluso na actitude dos homes cara ao feminismo, non de todos, pero sí de moitos homes cara ao feminismo. Decía onte Pepa Bueno, non? Necesitamos eses homes cómplices que efectivamente fixeron esa reflexión a partir do 8 de marzo. E xa digo, sí, eu creo que compre máis ca nunca esta idea da política. Eu creo que política é toda a nosa capacidade para intervir na sociedade, para facer que este mundo no que vivimos sexa un pouco máis xusto. E o mundo non é máis xusto se hai a mitad da poboación privilexiada sobre a outra metade e enriba nos matan, non? É dicir, non ten sentido ningún. Entón, claro, a acción está aí. Eu creo que o feminismo, desde 8 de marzo pasado, pasou esta cuarta vaga e a da acción na rúa, non? Volvimos a ser como as sufraxistas, a tomar as rúas
e a decir, bueno, hasta aquí chegamos. Eu, a miña reflexión no libro tamén vai nesa liña, sí que cambiaron cousas, ademais eu penso que fago unha reflexión no momento no que o escribín bastante positiva, despois pasaron moitas cousas na actualidade que xa me levaron un pouco a volver a caer no pesimismo, pero bueno, ando así, subindo e baixando do pesimismo e do optimismo, e en concreto no xornalismo conto cousas que aconteceron no último ano e polo tanto son cambios, como por exemplo o nacemento de figuras nas redaccións dos medios de comunicación que velan porque esa perspectiva de xénero sexa transversal, que eu creo que é o que debemos conseguir, que a perspectiva de xénero sexa transversal nos medios de comunicación, porque tamén algunha das reflexións que fago é que teño as miñas dúbidas sobre a eficacia de certos guetos que apareceron nos últimos anos, no último ano nos medios de comunicación, e eu utilizo a palabra gueto, obviamente que non creo, non se refire al como gueto, senón como a sección no que se falan de cousas de mulleres ou de cousas feministas, e a mí me parece que iso é contraproducente, porque pode acabar convertendo o que aconteceu no último ano nunha moda dun ano violeta, pero non nun paso cara adiante que leve a conseguir un xornalismo non sesgado, non torto, que era o que dicía ano pasado Marta García ayer e que eu recollo no libro, senón cunha mirada universal, porque o xornalismo que facemos as mulleres, a opinión e calquer outro xénero, non polo feito de estar feito por mulleres, é un xénero en sí, a nosa ollada é universal como a dos homes, e iso é o que temos que reivindicar e iso que pretendemos reivindicar nesta nova edición. Despois de Inma López Silva tamén recollemos aquí unha frase de outra persoa que era ponente o ano pasado e que este ano sigue aquí, que é Diana López. Cada vez que hablo en público, escribo unha columna, me asalta el síndrome de la impostora, que es la falta de autoestima para desempeñar un puesto en espacios tradicionalmente masculinos. Eu digo no libro que, sen dúbida, eu creo que o que gañamos despois dese 8M multitudinario é forza, confianza e seguridade. Sexa cal sexa a nosa profesión, eu creo que no xornalismo o conseguimos, e eu falo do meu caso particular. Eu que síntome máis forte, con máis confianza e con máis seguridade para exercer a miña profesión desde este punto de vista feminista que eu sempre tiven, pero agora pues non teño medo, voulle chamar a exercelo desta maneira. E un pouco na liña que di Diana, non sei se ese síndrome de impostor o sigues a ter, esa falta de autoestima o sigues a ter, ou a ti tamén todo o que pasou no último ano te reforzou? Bueno, eu non son tan optimista como a ti. Bueno, o síndrome de impostora sí creo que xa ven de serio. O ano pasado reflexionei sobre elo, este ano tamén, ademais onte se falou moito do síndrome da impostora. María Varela me contou que, incluso entrevistando a Pepa Bueno, que foi algo que onte ao final non lle preguntei, pero que incluso Pepa Bueno dicía que ela tamén tiña el síndrome de la impostora, o sea que é unha cousa que temos, bueno, pois moi marcada a fogo no noso cerebro, porque realmente é algo que empeza desde o colexio, non? Desde os espacios públicos que hai no colexio, que dicemos onte, non? O espacio de poder e a cancha de fútbol, e, bueno, a partir de aí, todo o demais nos vamos quedando reducidas. Eu sí que sigo tendo o síndrome da impostora, aínda que cada vez menos. Tamén dicía onte, precisamente, Pepa, non? Que un home cun argumento moi pequeno é capaz de encher moitas horas de televisión e de radio e de columnas, e unha muller parece, e eu o vexo cando escribimos columnas de opinión, non, que vas, vamos, a buscar calquera dato porque vamos, te van, sabes que che van buscar as cosquillas. O que si vexo, eu si vin que hai máis mulleres, e tamén nos medios locais se apostou porque haya máis mulleres exercendo opinión. Ojo, cuidado, eso non quere dicir que estas mulleres estén cobrando por facer opinión, e eu isto quero dicir, o sea, primeiro, estamos cobrando menos as que facemos columnas de opinión. O ano pasado se falou moito de precariedade, este ano nada, e moitas colaboracións das propias redactoras están facéndose sobre a gratuidade. Vale, entonces está moi ben, estamos máis visibilizadas, pero, hombre, se seguimos sendo pobres, igual temos un problema, porque a mí me siguen chamando este ano para facer colaboracións en medios polo 8 de marzo, diferentes medios, sin ningún tipo de vergonza, chamándome para facer unha colaboración polo Día da Muller e pedíndome que as faga gratis. A min. Entonces, de verdade, creo que non é para cousa para tampouco botar cohetes. Creo. María Varela era outra das ponentes do ano pasado e ela afirmaba que opinar non nos fai perigosas, que somente fai perigar o establecido. Iso tamén se dixo moito onte. Con respecto a que di Diana, onte preguntaba eu a María Xosé Porteiro, ela que leva máis de 20 anos escribindo unha columna en La Voz de Galicia, se o quería contar ou non, se cobra o mesmo que os homes que asinan opinión. E ela dixo que sí, pero que o tivo que pelexar. Que tivo que pelexar para cobrar o mesmo. Ana Isabel Bernal Triviño era outra das mulleres que opinan do ano 2018. Somos el blanco perfecto para recibir críticas en la inmensa maioría de ocasiones, no por nuestras opiniones, sino por nuestro aspecto físico e por ser mujeres. Inma, que sigue escribindo a súa columna de opinión en La Voz de Galicia, pero que ademais no último ano publicou o libro Chámame señora, pero trátame como a un señor, creo que desto tamén podes explicar cousas.
Sí, o que pasa é que estou comprobando despois deste libro que agora a gran preocupación, como claro, como no libro falo do meu aspecto físico e de como ese aspecto físico xerou ou xera determinadas reaccións nas mentes pensantes deste país, pois agora a gran preocupación pasou a ser en críticas e sudas publicadas na prensa, pasou a ser o meu home. Entón, claro, é como no momento en que nos apropiamos do discurso deles, no momento en que nos damos a explicación e levantamos a man para contar o que acontece realmente pois con estas cuestións, como nos sentimos nos cando somos xulgadas ou sobre todo, como podemos utilizar ese xuizo para volverllo, non? Desto demais Diana ten falado moito. Pois nese momento o patriarcado que é tan abelencioso para desviar o discurso de forma que nos siga atacando igualmente, pois no momento en que eu fago iso, automáticamente son acusada de impúdica, acusada de desvelar demasiadas cousas da miña vida persoal, e entón a preocupación é o meu home. Ai, pobre marido, pobre ese que ten que aturar a unha tía peligrosa no fondo. E ao final eu creo que iso pois, nos pasa a todas, da igual como se xamos, non? Nas presentacións do libro Susana Iglesias, que é unha matrona a que lle pedimos que falase concretamente da violencia obstétrica e de como fora facer a folga no seu hospital, ela falando desta cuestión dos corpos, non? E do xuizo polo físico, di que, claro, ela atende a mulleres violadas moi frecuentemente e di que non as violan polo seu aspecto físico, non as violan por como van vestidas, sino que ao final as violan por exercer o poder. Pois con nosco, cando opinamos, a utilización do noso corpo é precisamente igual, é unha arma para exercer o poder sobre nós, para que non fagamos o que onte decía Pepa Bueno, non? Que é asumir eses espazos que eles, con media idea, ocupaban tan comodamente e que nos, con ideas completas, é mellor sacarnos do medio e dese xeito pois é moi fácil dicir, bueno, pois o teu corpo é un problema, ou porque en realidad o que é un problema é a nosa simple presenza, por iso abogo porque ocupemos cos nosos corpos todo iso tamén, non só con nosa mente. Niso non avanzamos porque no último ano, por exemplo, Diana, que tamén opina moito a través de redes, as redes seguen a ser un campo de batalla, non? Contra o feminismo e contra as opinións libres. A propia Elisa Beni, que estamos lembrando aí algo que decía ano pasado, Elisa Beni, non sei se a tedes en mente, que desde logo ela ocupa o espazo como ela o quere ocupar, coa potencia coa que o quere ocupar, e ela mesma nos decía isto, temos que pagar un peaxe máis alto por opinar libremente, insultante. Bueno, Elisa Beni no último ano, a maioría dos insultos que ela recibiu en redes que se volveron moi, moi virais, foron polo seu aspecto físico. E pola súa idade tamén, moitos. Tamén. Hai que tenerlos cuadrados. Bueno, porque ser libre é incómodo en todos os casos, non? É dicir, eu creo que a peaxe que temos que pagar as feministas é vivir na permanente incomodidade. Pero vivir na permanente incomodidade nos fai estar na heterodoxia, que é do que se trata o feminismo, non? E eu creo que iso tamén é o que nos dá un valor, non? Vivimos na incomodidade porque somos libres, pero somos incómodas para todos. O mellor, isto, o maravilloso título de Diana, que reivindicala como... A miña gran aportación, porque despois o 90% do traballo o fixo Susana, pero... O título é clave. Eu que estou tranquila. Claro, as que opinamos libremente somos perigosas porque somos moi incómodas, pero tamén o prezo a pagar é a nosa propia incomodidade. Bueno, esta frase gustoulle moito a Diana porque onte a lembrabas, non? Coincide sí. Que a que ti lembrabas de Marta García. Ah, sí, totalmente, vamos, totalmente. Aí estábamos nos marxes. Bueno, e Rosa Montero, con ela, os que estivestes ano pasado, lembraredes que pechábamos a sesión do Benres, ela, que tamén é toda unha institución, dicía esta gran verdade que eu a lembraba estes días e desde logo moitas veces o penso así, non? Cando eu agora, desde este ano de 2019, aínda descubro vidas de mulleres que eu a mí mesma me castigo, digo, como non coñecín antes a esta muller, isto é o que acontece. Dicía Rosa, a gran traxedia das mulleres desde o comezo dos tempos e que aínda conseguindo romper todas as barreiras, sempre se nos enterrou e sempre tivemos que comezar de cero. Alguén o dicía onde, non? Que sempre temos que comezar de cero. Como era? Cansancio histórico. Cansancio, fatiga histórica, decía Pepa. Bueno, pero que isto de verdade creo que é o grande problema que temos agora, porque quen nos diría nos
a mulleres da nosa xeración que íbamos a ter que estar pelexando polo dereito ao aborto, que as nosas nais xa superaran, non? Aparte, eu estou seguro que se determinados partidos chegan ao poder non se van a conformar nin sequera que a lei do 85, que a lei do 85 no ano 91 era bastante libre, porque aí entraba, vamos, baixo o precepto do tema do problema mental da muller, era un coladeiro no que abortaba libremente prácticamente todas as mulleres pagando, as que tiñan cartos. Pero sí que é un canso, temos que empezar de cero, volver a reivindicar cousas que reivindicaban as nosas nais, as nosas avoas, e aquí seguimos, e creo que este é un gran perigo, e que por eso nunca podemos dar por feito ou por conseguidos ou por definitivos os dereitos conquistados, porque nos damos conta que cada vez que determinados partidos políticos achegan ao poder, eses dereitos poden ser borrados dun plumazo, non? E temos que estar moi alerta, obviamente, nas redes sociais, obviamente nestes foros, pero tamén nas rúas. Sí, o que pasa é que eu creo que agora temos un beneficio, unha sorte que antes non había, que é a capacidade de expansión. Non? Eu creo que non é casual tamén que o ano pasado fose tan masivo, 8 de marzo. Eu con isto do aborto penso na reivindicación das arxentinas. Non? Como as arxentinas, que finalmente perderon a votación no Senado, pero lograron colocar na xenda de varios países esa reivindicación. Eu creo que eso é unha novidade que nos podemos aproveitar pois positivamente, que non significa que vayamos a gañar esas batallas, pero desde logo que dá un camiño por andado, é dicir, en Argentina xa están traballando con moitísimas posibilidades de conseguir cousas para a seguinte votación. Non? Eu creo que eso antes non pasaba. Eu creo que temos que ser inteligentes, non? E saber utilizar na nosa favor iso que as veces se volven a nosa contra, non? Que son as redes sociais, os ataques, os acosos. Bueno, nós tamén podemos empregar, non? O Big Data como posibilidade de expansión, e creo que estamos facendo e estamos facendo ben, non? Esas fotos das arxentinas enchendo a Praza de Maio loitando contra bueno, unha lei que a mesa é alucinante, non? Que un país como Argentina estea nesas. Pero bueno, creo que tamén serve para que aquí fagamos a reflexión de non podemos permitirnos ir cara aí, non? E creo que moitas mulleres entenderon grazas a eses movimentos de outros países a donde podemos ir se perdemos os dereitos. Isto que estamos facendo de lembrar cousas do ano pasado é un exercicio que está sendo máis productivo do que eu pensaba, porque estamos proxectando aquí cousas que se dixeron onte tamén. Iso quere decir que non evolucionamos tanto no último ano como as veces as positivas creemos. Sí, estou pesimista. Las mujeres tamén tienen derecho a ser tontas. Si el camino hacia la igualdad tiene que pasar por la excelencia, nos ponemos unha presión moi pesada encima. Dicío Fernanda Tavares, e onte isto aquí se repetía, non? A tiranía da excelencia. Alguén decía que a igualdade real chegaría cando houbese en ámbitos de poder mulleres tontas, igual que hai homes tontos. Entendamos por tontos, pois non excelentes, tanto eles como a elas. Fernanda Tavares, que nos deixaba a frase contundente do ano pasado, que era destabai. Destabai, sí. Destabai. Pero bueno, aí está Vox, quero dicir, hai un sitio para que se coloquen. Lucía Taboada, ela contaba isto, que é un exemplo tamén desa condescendencia, non? Que coas mulleres cando ousas opinar en ámbitos que son masculinos, no caso do fútbol. Escribo mucho sobre fútbol porque me gusta, pero, como soy mujer, con frecuencia tengo que pasar por una especie de trivial pursuit sobre fútbol. Ah, sí, ¿quién ganó la Copa del Rey en el 94? Bueno, estas cosas pasan a Lucía. Sí, esto o contaba tamén algo parecido Siri Hasbet, mal coñecida como la mujer de Paul Auster, que ten un libro que para mí, bueno, a mí encantame Paul Auster. Cheguei a ela por ler a Paul Auster, non? Que é unha intelectual, vamos, de unha calidade, o seu libro Las mujeres que miran a los hombres que miran a las mujeres, algo así, un título moi complicado, reflexiona moito sobre isto, tamén sobre o síndrome da impostora e tamén sobre a condescendencia masculina nos ámbitos académicos, uns ámbitos además moi elitistas, moi culturais, que era algo de que falaba tamén Rebecca Solnit no seu libro, non? No que acuñou o concepto do mansplaining. Sí, aí seguimos un pouco nesa, non? O que falábamos da excelencia, non? De ter que demostrar se eu estou neste traballo porque me o merezo e vou a intentar demostrar porque me van a poñer a trampa, me vai a vir a pregunta trampa, non? Para pillarte a ver si de verdade o mereces, non? Non se fai, eu creo que cos homes. Isto que estamos vendo de Emma Gascó tamén é unha obviedade, nos por iso queríamos conceder tamén moito protagonismo na edición deste ano ás mulleres veteranas, non? Que non solamente pola súa importancia, por todo o que poden compartir con nos, como onte escoitamos a María Xosé Porteiro, e porque desde o feminismo sempre reivindicamos a importancia de ter referentes,
senón porque estas cousas pasan, e dicía en Magascó o ano pasado, e desde logo niso tampouco non evolucionamos demasiado, porque non vemos mulleres que pasen dos 65 anos a fronte de programas de televisión e nos informativos. E o meu teño en mente uns cantos señores maiores. Bueno, temos, pero afortunadamente temos o caso que, como dixo onte Pepa, bueno, que viñeron de rescatadoras de dúas mulleres maiores e moi poderosas que están dirixindo Televisión Española del País no último ano. Iso cambiou, iso é unha das cousas do último ano. Si, eu si que o conto no libro, é unha das novidades do último ano. Por primeira vez na historia, El País ten unha directora muller que é Sol Gallego Díaz, e por primeira vez tamén na historia alguén está ao mando de Televisión Española e unha muller que é Rosa María Mateo. É outro dos cambios tamén positivos do último ano. Isto decía a Anita Bodwin: entendí mejor el feminismo en el momento en que yo me encontré mal de salud y quien estaba ahí para cuidarme era mi madre. Bueno, dos cuidados sí que se fala moito neste libro. Non sei xa cal sexa a profesión das mulleres que reflexionan, todas menos eu, que non cuido a ninguén máis que a mí mesma. Pero acabarás cuidando. Sí. O ano pasado. O sí, sí, porque a teus pais, e además como filla única que eres, a teus pais... Gracias por pintar modo bonito. Pero ainda que tuveras irmáns, que eu teño dos irmáns varón, a teus pais seguramente os vas a cuidar ti, ainda que non teñas... Ainda que non teñas fillos. Bueno, isto creo que é unha das realidades máis aplastantes que se poden facer. Hoxe non é o foro, non, pero creo que tamén en outro momento, quizáis o ano que ven, poderíamos falar un pouco pois de como se está levando as mulleres de novo o rego do cuidado, invitándoas, non, dócilmente, incluso desde a esquerda, o doméstico, non, a maternidade absorbente, a maternidade militante, que di Beatriz Gimeno, non, porque aí estamos mellor recluídas, non? Está vendo un discurso tamén un pouco confuso desde o propio feminismo, creo que aínda non reflexionamos moi ben sobre as implicacións que teñen certo tipo de cousas, porque xa bastante cuidamos, e nosas nais precisamente nos enseñaron un pouco a fuxir deso, pero vamos, totalmente claro, non? Quen cuida os enfermos, non? Ide a unha residencia de ancias, ou ide, por exemplo, no Día dos Difuntos, quen coida os mortos, quen coida os mortos, a ver quen arregla os nichos e pon as flores. Pero o tema dos coidados, ademais, é algo absolutamente neoliberal, por eso eu me enervo, especialmente cando é a esquerda a que o propón, non? Porque realmente reservarnos a nós para os coidados, ademais gratis, é dicir, somos isto unha forma contemporánea de escravitude no mundo desenvolvido, bon, xa non digamos en países subdesenvolvidos, bueno, economicamente subdesenvolvidos, ollo, porque o nivel de desenvolvemento intelectual das mulleres na India ou das mulleres en determinados países de África é abrumador. Pero o que é tremendo é que facemos eses traballos en condicións de escravitude, porque ou non se nos paga ou se nos paga pouquísimo, de paso deixamos agora, precisamente con este modelo económico no que cada vez sobran máis traballadores e traballadoras, pero sobre todo sobran traballadoras, é mellor que nos quedemos na casa cuidando, facéndolle esa comida, porque de paso non ocupamos os prezadísimos postos de traballo que quedan por aí. O capitalismo está perfectamente imbricado co patriarcado e nos estamos aceptando cando aceptamos que a maternidade é estupenda e é a forma de sentirnos estamos ben. Estamos aceptando o discurso da diferencia que xa puxeron de modos ilustrados, non? E a propia Iglesia, a diferencia natural que nos fai seres únicos e máxicos e, polo tanto, aptas para o cuidado. Por eso a mí me preocupa, non, cando se poñen en cuestión certas medidas como que se intenten aplicar as permisos iguais, intransferibles e tal, hai xente que lle rechía moito eso, non, pero se non camiñamos hacia ese lado, bueno, tires nai, eu non, sí. Pero seguramente será dificilísimo que a igualdade real chegue en algún momento. Porque... No, é imposible, porque mentres nos deixemos os postos de traballo para cuidar, en principio, as nosas crianzas, pero logo tamén hai moitas mulleres que teñen que pedir reducións de xornada para cuidar familiares, etc. Mentre esteamos dispostas e, ademais, nos sintamos emocionalmente mellor deixando os nosos postos de traballo, e estamos facendo un favor tremendo económico a eles, porque estamos permitindo que manteñan un privilexio, que é o privilexio de gañar diñeiro. Nós temos que decatarnos de que nós temos que gañar diñeiro non pode ser un privilexio, é un dereito. É un dereito e case se me apurades unha obriga, non? Unha obriga persoal. É dicir, decía onte Pepa, bueno, dixo así de pasada, dixo a respecto dos medios de comunicación, pero é aplicable ás mulleres, non? Non hai independencia se non hai diñeiro.
Sí, o decía Virginia Woolf, ¿no? Una mujer necesita una habitación propia y dinero para escribir. Entonces, si aceptamos quedarnos en casa cuidando bebés, pues estupendo, cuidamos bebés, encima ya estemos a comida feita de les para cuando llegan, que pueden descansar, y volvemos a historia de Betty Friedan, ¿no? Es decir, no conozco a ninguém que tuviera un orgasmo pasando aspiradora. Pues yo, sinceramente, no conozco a ninguém que tuviera un orgasmo dando a teta, por mucho que algunas digan que sí. Es mentira, señoras, es mentira. No último ano seguiu habendo moitos asasinatos machistas e, por tanto, o medo a andar soas pola rúa, calquera muller, e moitos homes o están entendendo xa, porque a mí me costou tempo explicar por que eu teño medo ás 2:30 camiñando soa pola rúa. E eu dicía Celia Blanco, que xa coñecedes, dicía isto ano pasado en Pontevedra: salgo de trabajar ás 2:30 da madrugada e me dá miedo porque soy mujer. Si me dicen, shh, tú non eres la del sexo, a esa hora yo non respondo. Non só non responde, senón que aceleraba o paso, dicía ela. Bueno, eu no último ano unha das cousas que adquirín, que incorporei a miña vida, é un spray de pimienta, sí, que se vende en internet. Me sinto máis segura, pero bueno, houve feitos que me marcaron fondamente, non? Que hai asesinadas todos os días, e asesinadas ademais de estratos sociais baixos, que ás veces nos esquecemos delas, pero o caso de Laura Luelmo foi tan paradóxico, porque era unha muller exercendo a liberdade pura de calquera ser humano, tan azaroso, ¿no? Por el simple efecto de ser mujer, que realmente eso hay que... Pero sabes da medo. Que é o que di Virginie Despont na teoría King Kong, ¿no? Que é un libro que vos recomendo moito. Ela di que ela contra quen se rebela é contra unha sociedade que lle di que a violación é algo co que se ten que sentir fatal, evidentemente, porque é unha agresión, pero que nunca nos ensinaron a loitar contra as violacións, a repoñernos contra os violadores. Ela, cando conta a súa violación, di que ela levaba unha navalla e que non foi capaz de usala porque non sabía como usala. Claro. Entón, é tan paradoxal. E claro, ela o conta tan ben, non? Dicendo, o sea, que eu me teño que sentir fatal porque me violan, teño que intentar protexerme como se, etc. Pero a mí nunca me ensinastedes como evitar, non, que me violen, ou como actuar contra un violador. No fondo, o esquema está pensado para que me deixe violar, non? E de feito, me chama a atención e poño en relación con isto nunha asociación sociocultural na que participo, e de feito se contamos moito no libro, porque Sarai González, unha das colaboradoras, conta ao remol da creación da asociación como participamos no 8 de marzo pasado. Montamos a semana pasada un curso de autodefensa para mulleres. Tiñamos, en principio era para 20 prazas, que era o que nos dixeran as mulleres que iban dar o curso. Acabamos tendo que aceptar 35 e quedaron outras 35 fora. Creo que hai esa necesidade non de ir co spray no bolso, sino de saber. Sí, e de sentirse fortes. Segura. Tamén, bueno, eu sempre, xa teño escrito sobre ele, eu sempre recomendo as mulleres que fagan deporte, primeiro por saúde, pero por unha cuestión de que cando unha se sinte forte, se sinte máis poderosa e máis segura. E logo hai cousas que xa unha, como está farta e deixa de ter medo e xa lle dá igual todo, as interioriza. Eu lle contaba a miña parella fai 2 días, aparquei o coche ao lado da casa, viña ademais, o sea, do ximnasio cunha mochila, o pelo aí todo sudado, unha coleta, tal, e que ademais xa os ves. Había unha pequena manada, había 3 tíos metidos nun coche, manada. Me van a tocar las narices. Sale un do coche cun pitillo, un auténtico gañán cun pitillo na boca, me dice, me corta o paso, e me di, moza, rapaza, tes mozo. E a miña resposta automática foi, queres que che dé unha hostia? O sea, pero tardei 3 segundos, o sea, o tipo fixame así, dice, tes mozo, e le dije, queres que te, en castelán, non, porque eu son castelán parlante, queres que te dé unha hostia? E díxeme, no, ah, vale, pues aparta, o sea, apártate de mi camino. E creo que ás veces somos demasiado sumisas cando recibimos certo tipo de comentarios e se aproveitan da vergonza, que xa non do medo, da vergonza que nos fan pasar pola rúa con ese tipo de comentarios que son violencia, e hai que poñelos en evidencia. É dicir, mire, señores, a xente que está na calle, este tipo acaba de me dicir esto. Entón, agachan a cabeza, se meten dentro do coche, se van. E sobre todo, grupo de homes e de homes novos moitas veces xuntos actuando de manadas, intentando impoñérseme a ver se esta tía vai ter os ovarios de decirnos algo a 3 tíos.
Yo sempre lles digo, seguro que tes pequena, non? No, pero a mí realmente en aquel momento si me intenta agarrar, eu lle iba a dar unha hostia, igual acababa mal, pero o sea, que a hostia non se iba sin ela, vamos. No, isto segue a ser unha realidade e calquera das mulleres que está aquí sabe que isto todo que estamos comentando sigue a ser así, pero que cambiou no último ano? Que isto está no debate, que isto está na xenda. Seguramente de moitas das cosas que aquí comentamos non se falaba, pois non sei, hai ano e medio, hai dous anos, non se falaba, nin se enchía un teatro con xente das máis diferentes profesións, perfiles, sexos, para escoitar falar de xornalismo, de feminismo e da vida, ao final, non? E eso, de algún modo, dicía Ana Pardo de Vera o ano pasado, e de algún modo tamén o dicía onte Pepa Bueno, non? Que isto xa é imparable. Cuanto máis demostremos con hechos que a igualdade ha venido para quedarse, las avispas volverán a su nido e ya no saldrán. Dicía Ana Pardo de Vera o ano pasado e había menos avispas, públicamente, cando menos iso parecía. Xa para rematar... Llegaron las betulinas, las velutinas. As africanas, que se di en Galicia, non? Bueno, xa para rematar, porque nos queda unha xornada moi longa e moi interesante por diante, con moitos temas que incorporamos, que o ano pasado hai temas que non estiveron, que recollimos as suxestións da xente que estaba dentro do público e que este ano sí que están. Queremos, para xa comezar, dar o pistoletazo de saída oficial e que suba aquí a primeira das mulleres convidadas, que, dime, sí, que Irene Bascoi, do Faro de Vigo, xefa da sección de Galicia. Quería facer unha última reflexión de algo que nos quedou o ano pasado e que ademais hai dúas personas, bueno, tres personas para representar os diferentes feminismos. Creo que seguramente, a pesar de que nos como mulleres temos moitísimos problemas e vivimos nun estado patriarcal, un machismo, unha violencia e tal, seguramente o feminismo ou o feminismo máis mainstream, máis popular nos temos esquecido das mulleres todavía máis desfavorecidas, das capas máis desfavorecidas, das mulleres racializadas, das mulleres prostituídas, das temporeiras de Huelva, e este ano quixemos facer ese exercicio porque non son eu, seguramente nin eras nin nós quen lle estemos que dar voz, porque teñen voz propia. Aquí están to Wanda Rebels, porque van a falar seguramente, non, do seu tema estrella da abolición da prostitución, e vai estar Lucía Bomio. Para nós era moi importante pois ser conscientes de que o feminismo é un movemento que non está representado pois nas mulleres blancas, en certo modo privilexiadas, non? Dicía que para comezar xa queremos proxectar un vídeo que nos estivo acompañando durante toda a xira esta de Like Feminist Stones, no que nos declaramos culpables. Non nos importa ser culpables, agora ides entender. É un vídeo elaborado por Volando Vengo, que é unha axencia comprometida coa diversidade, coa igualdade de xénero. Din que son artífices do cambio e fan cousas como esta. Yeah!
Podemos quitar o de brujas e golfas. Gracias por estar. Comezamos.